O 2017 pechou as súas portas con datos máis que positivos turísticamente falando, xa que Galicia superou os 5 millóns de visitantes. Galicia supera en 2017 a cifra dos 5 millóns de viaxeiros, cifra nunca antes alcanzada. Porque no último mes do ano, e só nestas dúas tipoloxías de aloxamento, a cifra de viaxeiros ascendeu a máis de 201.000. E se o sumamos aos 4,9 millóns que a totalidade dos estabelecementos regrados galegos recibira ata novembro, os cálculos son doados. Uns datos onde, segundo a Secretaria Xeral de Turismo, xa poñen en evidencia que estamos conseguindo encher de turismo os meses máis baixos do ano. Porque decembro converteuse no segundo mes no que a demanda turística en Galicia medrou con máis intensidade. Así pois, e se facemos balance de todo o ano, a nosa comunidade foi quen de medrar máis especialmente durante o outono, cumprindo así o noso obxectivo de estacionalización, e é que os 3 meses no que a cifra de viaxeiros medrou máis intensamente foron por esta orde: novembro, decembro e outubro. Unha rolda de prensa que se deu na Boa Vila, posto que a provincia de Pontevedra foi a máis dinámica de todo o Estado español, conseguindo medrar un 13% a cifra de viaxeiros e un 12% no número de pernotacións. É o cuarto ano consecutivo que consegue medrar ata elevar este ano as cifras a máximos históricos da provincia, con máis de 1,4 millóns de viaxeiros aloxados nos establecementos hoteleiros e preto de 3,4 millóns de noites. Estas boas cifras trasládase a todos os mercados, sendo especialmente clave o crecemento do mercado internacional superior ao 20% nos casos de viaxeiros aloxados procedentes de fora de España, e tamén melloran os seus niveis de ocupación en casi 5 puntos porcentuais. En canto á capital de provincia, rexistrouse un incremento do 26,9% no número de viaxeiros. Desta maneira, durante o 2017, máis de 115.000 persoas se aloxaron en establecementos hostaleiros da cidade, pasando máis de 227.000 noites entre todos eles.